A Valedora do Pobo remitía con data de 2 de outubro unha carta á Consellería de Educación apoiando a reclamación da AMPA para a sustitución dos libros de terceiro e quinto de primaria. Dende entón, a Xunta dispón dun prazo de 15 días para respostar, prazo que os pais decidiron respectar na asemblea celebrada a pasada tarde, agardando que a Administración dea marcha atrás na súa negativa ao cambio dos libros. A Xunta segue negando a sustitución dos libros. Pola nosa parte estamos á espera da resposta que dé a Xunta á solicitud que lle fixo a Valedora do Pobo. Nos presentamos aí 10 días unha queixa ante a Valedora do Pobo que foi admitida a trámite porque cumpría os requisitos formais que a Valedora pide para que se tramite. Ela remiteu o expediente á Xunta e dalles 15 días para contestar. Mentras a Xunta non conteste a ese requerimento da Valedora do Pobo, estamos á espera. Despois, unha vez que recibamos a resposta, pois seguiremos adoptando as medidas que consideremos máis oportunas. Entre estas medidas non descartan novas movilizacións como as protagonizadas hai varias semanas para reivindicar que os alumnos poidan cursar os seus estudos en igualdade de condicións, con materiais actualizados e en bo estado para o seu uso. Están traballando pois con fotocopias pegadas nunha libreta. Este é o libro que teñen os nenos a día de hoxe. O profesor fai as fotocopias, eles recortana, pégana e o material co que traballan a día de hoxe. No caso de que a Administración non dea marcha atrás, esta situación prolongaríase ata o ano 2020, posto que as convocatorias oficiais publicanse cada 6 anos. Na última, a de 2014, o Santa Baia non cursou a solicitude ante a inminente aplicación da LOMCE, posto que aínda non estaban publicados os novos contidos curriculares. Isto implicaría a compra de libros que quedarían desactualizados. Na última convocatoria, que foi no 2014, o centro non solicitou a sustitución dos libros porque aínda estaba pendiente de aprobar o contido curricular da nova lei, da LOMCE. Entón, se o fixera nesa convocatoria oficial, estaría pedindo os libros que xa de antemán iban a estar desactualizados. Unha vez que non se fai ese gasto no ano 2014, o que se lle di á Xunta é xa está publicado o contido curricular da nova lei, deixádenos sustituir os libros agora. Eles din que non, que hasta o ano 2020 que non se van a poder sustituir os libros.